Ola, son Loli, son fruteira no Aquí de Hórreo e hoxe imos a falar un pouquiño do que son os produtos ecolóxicos. Como moitos de vós podedes saber, son produtos que non están tratados con químicos, son produtos que non levan insecticidas, non levan pesticidas e están tratados de forma natural, non só na plantación ou no árbore, sino tamén na terra onde se produce. Están moi controlados desde o seu nacemento e son produtos, polo tanto, moi sans. Como podedes ver, temos un pouquiño tanto de froitas como de verduras, por exemplo, o brécol, os corros, os tomates e froitas das máis comuns como a mazá ou o plátano. Estes produtos están tendo moi boa acollida por parte da xente, a xente cada vez quere comer máis san e son produtos que pouco a pouco se van introducindo nas nosas casas. Gústanos compartir.